Benvidas, benvidos. Estamos hoxe coa compañía de Estefanía Cabarcos, a nosa matrona do Centro de Saúde, para falar da saúde das mulleres. Esta vez cun guión moi especial, porque foi realizado en colaboración coas mulleres das clases do solo pelviano. E nada, Estefanía, estamos aquí para falar contigo, benvida. Gracias. A min gustaríame saber que, bueno, ti como ao final és unha profesional que estás no teu día a día en contacto coas mulleres, resolvéndolles as súas dúbidas e acompañándoas. Gustaríame saber un pouquiño como coidamos especificamente as mulleres da nosa saúde. Así en xeral, bueno, o meu ámbito máis así é a saúde sexual e reproductiva, non? En xeral, eu o que vexo é que desatendemos bastante a nosa saúde, porque históricamente as mulleres nos dedicamos aos coidados pois de outros familiares ou as tarefas domésticas, non, que recaen na maioría sobre nós. Iso fai que releguemos a un segundo plano os nosos coidados. Entón, en xeral, penso que retrasamos pois acudir ao médico, á matrona neste caso. E ti pensas que pasa coa saúde en xeral ou só no teu ámbito? Penso que en xeral. Eu poido falar quizáis máis do meu ámbito, pero en xeral penso que é algo que moi extendido. Como que as mulleres desatendemos a nosa saúde por causa de dedicarlle aos demais ao mellor. Exacto, sí. Eu cando veñen a consulta, ás veces, pois por outro motivo, non? Ves que algo tan simple como unha citoloxía, non? Que revisas a historia e dis, non facías citoloxías, e che din, non, porque estiven a cuidar da miña nai, ou entonces pasaron 20 anos e non foi a facer pois algo tan sinxelo, non? Xa, entonces, ao mellor ti pensas que un dos factores que pode explicar como que as mulleres desatendamos máis a nosa saúde é precisamente esta socialización de xénero, de ser educadas de maneira distinta. Sí, penso que ten moito que ver. Non digo que non haiba homes coidadores, non? Pero históricamente é algo que recaeu moito máis na muller e iso, pois vese ten repercusións, non? A este nivel e a moitos outros. Entendo que a veces tamén precisamente esta faceta que temos de coidadoras tamén pode incidir na nosa saúde, non? Ti crees que ao mellor coidar enferma? Sí, é algo que sobrecarga moitísimo, non? O feito de coidar, unha por iso, non? Por o que falábamos de que deixas de atender a túa saúde, e outra que sobrecarga moito a nivel pois física e mental. Moitas veces as mulleres pois teñen máis diagnósticos, non, de ansiedade, depresión e demais, e incluso a veces síntomas que ao mellor serían enfermidades de outra índole e que acaban diagnosticándose erróneamente como unha depresión, unha ansiedade, porque claro, xa temos de base un proceso de sobrecarga que pode levarnos a iso tamén, pero ao mellor hai algo máis, non? E achacámolo a temas de saúde mental. Xa. Entón, ti pensas que ao mellor, como as mulleres temos esta socialización, non, nos coidados e nos demais, hai diferenzas, entón, en como homes e mulleres atenden da súa propia saúde? Sí, penso que está todo moi relacionado, non? Ao final, pois, o home, ao non ter esa sobrecarga añadida, pois ao mellor non ten tanta patoloxía asociada a síntomas pois máis de saúde mental, non? E non ten esa falta de tempo, ao mellor, nese sentido, que ten que acusan as mulleres, non? Que non acuden a este cribado porque non tiña tempo, ao mellor van ao xusto cando notan unha sintomatoloxía aguda, non? Que necesitan dunha asistencia puntual, pois acoden de maneira puntual por ese problema, pero non fan unha prevención, ningún seguimento, entendo. Exacto. Como que nos vamos deixando máis, quizáis. Sí. E iso é algo que non se nota tanto nos homes. A ver, eu non atendo homes, non? Pero penso que sí, que a lectura é esa, non? Que os homes, pois, si poden, teñen a mellor maior disposición para poder acudir ao médico, ao que necesiten, e facer, pois, os seus cribados, a súa prevención, de maneira máis
bueno, máis frecuente, non? Que non as mulleres, que por iso, non? Porque por roles de xénero, por esas sobrecargas. Ao mellor moitas veces tamén as mulleres dende o noso rol de cuidadoras tamén somos as que lles insistimos aos homes cando teñen algún problema de saúde para que vayan eles ao mellor e se coiden. Iso é moi típico que che contan na consulta. Xa lle dixen que tiña que, fijaste, pois, ao mellor non fixo as mamografías ou o cribado de cancro do cervix ou, bueno, as pouquiñas cousas de cribado que temos, que oxalá o era máis, non? Pero ni siquiera iso. Claro, porque iso era outra cousa que che quería preguntar tamén, o sea, parecíanme interesantes as diferenzas que temos entre homes e mulleres de mirar para nós e para a nosa saúde, pero tamén me resultaba interesante as diferenzas que ti o mellor ves no sistema sanitario de como se trata a saúde das mulleres e dos homes, que me comentabas unha moi interesante que, por exemplo, como asociar as doenzas das mulleres moitas veces como a máis patoloxías quizás mentais ou non sei se iso é unha cousa que adoita pasar, que é unha cousa sistemática ou... Eu penso que sí, que é algo unha motivada por isto, non? Pola sobrecarga que sufrimos de sempre, e tamén arrastramos históricamente un sesgo que cando se facían antigamente, cando se empezaron a facer estudos de investigación, as mostras estaban compoñenas homes, maioritariamente, porque temos diferenzas biolóxicas, por exemplo, os cambios hormonais que experimentamos as mulleres fan que os resultados sexan máis dificilmente interpretables, non? Entón, tendíase a excluir da mostra as mulleres, pero despois esos resultados extrapolábanse á poboación. Claro. Eso pode dar lugar, pois, a diagnósticos erróneos, a tratamentos erróneos, non? Porque non somos distintos biolóxicamente. A mellor unha mesma doenza pois evoluciona distinto nun home que nunha muller, precisa de outros tratamentos, iso o sistema, pois, en xeral non o contempla. Claro, entonces entendo que por unha mesma doenza que tuvera sintomatoloxías distintas en homes e mulleres, se foran as mulleres a unha consulta, ao mellor achacanllo a outro tipo de doenzas que poden ser máis de tipo, pois iso, ansiedade, depresión. Eu penso que pasa bastante, porque eso, quizáis de base, aí va tamén patoloxía de saúde mental asociada a todas estas sobrecargas das que vimos falando, non? Pero hai outra, tamén sufrimos patoloxía de outra índole, non? E ás veces, como estamos tamén un pouco rodeadas de esas sobrecargas, pois xa como que achacan todo a iso, vai para ese caixón. Claro. Xa saúde mental, depresión, ansiedade, pois... Que mellor no caso dos homes non se diagnostica tanto tampouco. Non, as consultas non tendemos ao mellor a dirixilas nos homes hacia esa liña, sin as mulleres. Sí. Tamén me parecía interesante preguntarche, xa que ti traballas na saúde sexual e reproductiva, que ao final é un terreno que nos foi vedado durante moitos anos ás mulleres, que non sei se sigue pasando ahora mismo, que ti notas diferenzas ou ao mellor cales son os tabúes máis comuns ou máis importantes que ti levas atopado durante todos estes anos de profesión? Os que máis se repiten ou mellor os que máis te chamaron a atención? Tabúes neste ámbito moitísimos, non? Porque ao final, como ti dis, non é un terreno un pouco silenciado, invisibilizado, non? Sobre todo na muller, o tema da saúde sexual e reproductiva. Pois, dende ter totalmente normalizadas as perdas de orina, non? Cando pois porque simplemente tuveches un embarazo, un parto, ou porque chegaches a determinada idade, ou porque entraches na menopausa, ou porque viches nos anuncios da televisión uns absorbentes que levan todas, é o que toca, non? E pensas que con iso xa está, que é inevitable, non? Exacto, é o que toca e xa non hai que mirar porque é algo que vai a pasarnos a todas, e non é así. Pero bueno, iso, e ademais é que dalles vergoña, non? Entonces, veñen a outro motivo a consulta e
Eu penso que a casi todas les pregunto acerca de perdas de ouriña ou dor coas relacións, porque ao final chegas a unha determinada etapa da vida, na menopausa, por exemplo, que fisiolóxicamente hai cambios e que nos levan ao mellor a ter problemas no ámbito sexual, casi ningunha ven a consulta con ese motivo de consulta. Entón, pregúntases, eu diríache que casi todas teñen algún problema, refiren elas algún problema. Pero é totalmente tabú, non o falan entre elas, non son conscientes de que a moitísimas lles pasa. Dicho, de feito, preguntas, tes perdas de ouriña? Se quedan así un pouco, ao mellor, pensando, non, pero dubidan un montón, se insistes un pouco, bueno, pois quizáis cando teño moitas ganas e toso, case todas, e o consideran normal, porque como, bueno, pois é normal, se toso e teño moitas ganas, pero non é normal. Entón, ao mellor tamén normalizan o que ti me decías, as molestias nas relacións. Exacto. Todo iso como que entra nun terreno que tampouco se atreven ao mellor a... Quizáis non é que normalicen, pero é como que lles dá tanta vergonza que eso quizáis, porque doelles, claro, saberán, cando algo doe, pois dis, non é normal, non? Claro. Pero como dá vergonza, pois non o consultan, ou non van a consulta con ese motivo inicial. E cando ti as interpelas, suelen abrirse con facilidade ou tamén é unha cousa polas que se sinten incómodas preguntando? É bastante variable, pero bueno, en xeral, eu penso que comigo ou coa figura da matrona, non comigo, senón coa figura da matrona, creo que quizáis é con quen máis se abre nese tema. Claro. Que xa vas a consultar temas moi relacionados, non? Ainda que non sexa directamente coas relacións sexuais, pois sí, con problemas relacionados cos xenitais. Entón, quizáis sí, se lles preguntas directamente, eu penso que tamén, a maioría, pois, porque é algo que seguramente a moitas les preocupe. O igual están desexando que ti xa lles preguntes. Non sei, pero non sei se o desexan, pero bueno, sí que é algo que eu o que vexo na consulta é que a gran maioría teñen algún tipo de problemática ou algo que lles preocupe, ao mellor non é unha problemática pois grave, pero sí que lles dá voltas na cabeza e pensan que pode ser normal hai que aguantalo ou non é normal, pero é o que toca. E ti pensas que estes tabúes ou esta, ao mellor, falta de información por non atreverse a preguntar ou cousas así, varían moito coa idade? Ti notas moitas diferenzas ou ao mellor aínda as mulleres que somos novas tamén nos dá cousa? Non sei se o notas. Quizáis as novas tamén teñen tabúes de outra índole. Ou ao mellor son as maiores as que teñen menos vergonza, non sei. Penso que todas temos un certo grado de reticencia. Que non cambiou tanto. Todavía non cambiou moito. Pero bueno, sí que é verdad que o que cambia é o motivo do tabú. Quero dicir, as maiores, pois, como soen ter máis problemas ao mellor coas relacións sexuais por cambios fisiolóxicos da menopausa, e as novas, pois, quizáis teñen outro tipo de tabúes máis relacionados pois co inicio da menstruación ou cos cambios que se van producindo no corpo relacionados coa pubertade, que tamén costa todavía que hoxe en día que o falen na casa ou, bueno, pois non sei se que elas non se abren tanto ou que eso tamén é moi variable, non? Depende de cada familia. Claro. Cada vez máis nos colexios e nos institutos se fala do tema, reclaman información acerca diso, co cal é maravilloso, non? Pero penso que aínda lles falta moito, ademais agora temos o tema da internet, que eles teñen curiosidade, non? Claro. De maneira normal. Entón, se non lles aportamos esa información de maneira... Exacto, van a buscar, a van a topar en lugares inadecuados, o mellor é fomentala, non? E dala desde a casa, desde a escola, desde o centro de saúde. Entonces ti pensas que os tabúes van variando coa idade, pero que en casi todas as idades hai tabúes. Sí, con respecto á vida sexual e reproductiva das mulleres, moitísimos. O mellor, precisamente, que mitos ou que tabúes que ti ves máis importantes ou máis sangrantes che gustaría especialmente que se eliminasen dunha vez e que a xente tuvese claro que son mitos,
ou que isto é un tabú e que é normal preguntar por isto, que lle pasa a moita xente? Bueno, o que dixen, no, da incontinencia, por exemplo, porque que está moi xeralizado, unha consulta casi estrella da matrona, que non é normal ter perdas de orina a ningunha idade, que hai que consultalo, que hai ferramentas hoxe en día, non, para abordalo. Que máis te diría? O tema de, por exemplo, do autocoñecemento, non? Na sexualidade, que sempre nos inculcaron como o tema de autocoñecerse como algo negativo, algo malo, sobre todo nas mulleres, non? Os homes, pois non. Eu penso que se entendía como algo que ia pasar a todos porque todos tiñan esa necesidade, non? Claro, o sea, falasme da masturbación feminina. Exacto. Entón, que nin é nada negativo, nin é nada insano, nin malo, nin simplemente é unha forma de coñecerse a unha mesma e de desfrutar de unha mesma. Sí, porque ademais, a parte de satisfacer as nosas necesidades sexuais, como pode ser unha vertente, tamén iso mesmo axuda moito a conocernos fisiolóxicamente, estar como alerta dos cambios, non? Saber se temos algún cambio que nos resulte raro, ao final é unha forma de conectar con nós tamén. Non coñecemos absolutamente nada os nosos xenitais. É increíble. É necesario, moi necesario, ter un espello na consulta para na exploración, cando vemos algo anormal ou algo enséñase, bueno, é sorprendente a cantidade de desinformación que hai a nivel anatómico, quero dicir, simplemente falando de vaxina, uretra, clítoris e pouco máis. Claro. Non sabemos nin o que son, ni onde están, ni que función teñen. Jova, pois iso sí que sería moi importante. Precisamente, disto tamén, o sea, vexo como moi relacionado, e xa me contestaches un pouquiño, pero entonces, precisamente crees que esos tabúes, esa falta de información ao final, como que, bueno, eso, precisamente esos tabúes como que inciden na falta de información que temos, non? Ou ao mellor no acceso que facemos dos recursos, ou ti pensas que é unha cousa que influe? Sí, moito, porque por vergonza, basicamente, eu penso que por vergonza principalmente, non van a consultalo donde teñen que consultalo, non? Que ao mellor é nos sanitarios ou personal de referencia, non? Expertos no tema, senón que ao mellor buscan en internet, non? O típico, que todos o facemos, pero en determinados temas pode ser negativo. Sí, sempre mellor consultar a un profesional que non mirar o primeiro que nos aparece no Google ou... Sí, despois veñen asustadas á consulta, que, bueno, non pasa nada, pero é mellor consultalo efectivamente nun profesional. Tamén, bueno, dixémolo antes, como nas primeiras preguntas, que o mellor a sobrecarga de coidados afecta, a sobrecarga de coidados que temos as mulleres afecta a nivel físico, pero tamén a nivel mental. Como pensas ti en xeral que se relacionan a saúde mental, física e emocional nas mulleres? Directamente, o sea, unha leva a outra, non? Se ti te coidas, te sintes ben, fas deporte, te vas ás túas consultas de saúde, comes ben, te relacionas, vas a ter unha mellor saúde mental, vas a ter maior autoestima, iso, bueno, eu penso que unha cousa vai da man da outra. Si, fíxate, eu que sei, o tema da incontinencia, non? Que falo moito da incontinencia porque é moi frecuente. Moi común. Sí. Limita tanto que deixan de sair da casa. Porque me din que, claro, vou ao baño, pero vou a sair da casa e penso, é que non vou a sair a camiñar media hora, porque sei que probablemente teña escapes. Entón, quedome na casa. Claro, entón, deixo de facer deporte, deixo de socializar, claro. Iso me leva a un illamento, a miña autoestima baixa, porque, claro, sinto que estou moi limitada, pois é un exemplo como haberá moitos máis, Entonces, ti pensas que o autocuidado e ao final a autoestima influe moito na nosa saúde, por exemplo, física tamén, pero tamén mental e emocional? Moitísimo, sí, moitísimo. Eso, o exemplo que che contaba,
que ao final, eso, se algo te limita para facer algo, non che vas a estar mal a nivel anímico tamén. E ti como profesional, tendo coñecemento disto, hai algunha acción ou algo que ti fagas como para poder acercar esta información, todo este coñecemento ás mulleres, e ao mellor así poder empoderalas ou que teñan máis información sobre o seu propio corpo e que as axude? A ver, a nivel individual, na consulta, sí, intento falarles a todas do champelviano, dos cuidados que, dependendo da etapa na que se encontren, non? E a nivel colectivo, o grupo, no, do que falábamos do champelviano e ximnasia de forza, que facemos os venres, coas mulleres, que está aberto a todas as mulleres do Concello. O sea, calquer muller do Concello pode chegar un venres e apuntarse ou pedirche información? O que prefiro é que me pidan unha cita, velas na consulta e despois empezamos as clases, non? Pero, bueno, ás veces chegan, eu prefiro que cheguen así que non cheguen, entón non hai problema. Se chegan un venres, mentres quepamos na sala, non hai problema. Genial. E non sei se tes ao mellor outros grupos ou faz algunha especie de charla ou non sei se... Sí, teño 2 grupos, como o meu cupo colle Valdoviño tamén, teño outros 2 grupos que son, as coas embarazadas, que facemos clases de ximnasia máis informativos, grupo de posparto, no? Coas mulleres que acaban de ter o seu bebé. E despois participo nun grupo de traballo que damos charlas nos institutos, nos coles, para darles información afectivo-sexual, demais temas de cambios na adolescencia, dependendo do curso que toque, pois adaptámolo un pouquiño. Ao final, a figura da matrona, que ao final tamén é un traballo tradicionalmente feminino, non? É como moi importante para dar información e asesoramento ás mulleres en todas as etapas da vida. En todas as etapas, exacto. É importante que as mulleres conozamos que temos a profesionales de mau das que podemos tirar para informarnos tamén, e que ao final esa información vai mellorar a nosa saúde física, pero ao final tamén vai ter repercusións. Sí, repercusión en todo, a nivel mental, anímico, sen dúbida, eu penso. Sí, con respecto a isto, eu penso que o tratamos de maneira, transversal en todos os grupos que facemos, non tanto posparto como preparto. Todos teñen as súas peculiaridades, cada etapa que están a pasar ten as súas características, teñen as súas necesidades. Eu penso que en xeral incidimos moito niso, non? Na importancia do autocuidado, de falar con outras mulleres que se atopen nesa mesma... Sí, a vertiente de falar entre nós tamén é moi importante. Moi importante, sí. E iso nos grupos é un efecto maravilloso, porque se consegue. A nivel individual, ti na consulta podes recomendar moito, pois que saian a camiñar, que faigan cousas, non? Pero no grupo xa o estás promovendo de maneira implícita, non? Que se poñan a falar, que ao final, pois, unhas se contan a outras os seus problemas, resulta que a min tamén me pasa, entón se sinten acompañadas, son comprendidas. O sea que, aparte, estes grupos tamén son como espacios de encontro e para facer rede, e ao final que vexas que o que che pasa a ti tamén lle pasa a outras, é unha parte moi importante destes grupos. Eu penso que é tan importante como a parte de preparación física e coñecementos e demais. Claro. Pois para ir acabando xa a entrevista, a min gustaríame preguntarche se tes ao mellor pois algunha recomendación ou así algún conselliño que nos poidas dar para poder cuidar dunha maneira saudable da nosa saúde, tanto física como emocional ou mental. Sí, os consellos que lles dou a todas, que son unha pesada, que lles digo que faigan deporte, que adaptado ao estado de cada unha e a etapa que estén vivindo, non? Pero facer deporte sempre ben, sobre todo, por exemplo, aquí, que faigo traballo con mulleres xa maduras, deporte de forza, super importante. O mellor non reparamos tanto nos deporte de forza as mulleres. Sí.
que inclúan 2 sesións á semana polo menos, pero bueno, 2 estaría moi ben, de forza, que o combinen con outras cousas que lles guste, ou salir a camiñar, ou algunhas clases de, eu que sei, de pilates, baile, o que lles motive, non? Pero as sesións de forza son importantes. El tema da alimentación, non? Que máis ou menos, pois penso que todos xa sabemos a importancia da alimentación, que sexa saludable, que inclúan determinados alimentos, ao mellor que lles veñan mellor dependendo da etapa na que estén, non? Bueno, evitar hábitos tóxicos, que eso tamén xa cada día o temos máis interiorizado, non fumar, e que participen nos cribados, que son superimportantes, que oxalá tuveramos máis, que detectan patoloxías en estados moi precoces ou, bueno, fan prevención, basicamente. Bueno, e ora que me din conta que falen entre elas, non, tamén, e que se conten. Que falen entre elas, sí, que non se illen, que se relacionen, que eso é algo moi beneficioso. Moi ben. Pois nada, para rematar, darche as gracias por estar aquí compartindo este cachiño connosco e nada, moi agradecidos de terte aquí. Gracias a vos.